Bueno, voy a Kevin, un saúdo. Bos Antes de días. nada, enhoraboa por esa renovación feita pública onte polo clube. Grazas. Imagino que satisfeito, non, de continuar no Lugo. Sí, era unha das ideas que tiña eu, xa cando firmo o ano pasado era de ter un tempo aquí, non ser de paso, e finalmente diferentes obxectivos conseguiuse, e feliz de seguir aquí. Bueno, era por número de partidos, Kevin, non se pode dicir de outro xeito que unha revelación gañada no verde, no campo. Sí, cando o primeiro contacto que teño co clube, eu o que lles fago ver é que o que iba a conseguir, quería conseguilo eu tamén, quería demostrar que estaba comprometido, que non quería atarme dunha forma fixa, senón demostrarlle ao club que eu era capaz, que podía conseguilo, e, como dixemos, conseguino, e agora, pois, contento, e xa tratar de acabar ben este ano, o partido que queda, e logo, pois, xa pensar no ano que ven. Bueno, nestes 35 partidos que xogaches, Kevin, satisfeito de como che foi esta temporada no Lugo, a nivel individual? Mais ou menos, é certo que gustaréme haber, porque sei que son capaz de haber amosado un nivel quizá millor todavía, pero en líneas xerais creo que o ano, pois, a nivel individual foi bo, obviamente con marxe de mellora, pero, contento e satisfeito nese sentido, pero, oxalá a nivel colectivo houvese sido de outra maneira. Bueno, que tal o desempeño da capitanía con Marc Martínez e con Lago Júnior? Non era nada novo para min. León levaba sendo capitán 2 anos, é certo que este ano, aínda que era capitán, pois quizá nun peldaño por debaixo, non é esa cara visible como era en León, senón que, quizá máis Lago e Marc eran os que levaban a voz cantante, por dicirlo de alguna maneira, pero ao final a min non me levar un brazalete ou non me cambia na forma de ser ou de actuar dentro do vestuario. Sempre intento aportar o meu grao de area e creo que é o que he intentado facer todo este ano. E o vindeiro sábado, novo derbi, último partido de Liga, vai xocar tamén en total diante do Arenteiro de Carballiño. Sí, xa falábamos antes, un partido, o último da tempada, todos os que estamos aquí, a idea que temos é de acabar con boas sensacións, de facer un bo partido na casa, que fai tempo que non o conseguimos, e, pois, irnos con bo sabor de boca, non? Con unha imaxe diferente ao que quizá, pois, ven sendo os últimos partidos na casa. Sinceramente, o Arenteiro creo que nos últimos partidos, a pesar da súa situación, creo que os xogadores han dado a cara, han saído a xogar pensando en que ao final, pois, tamén é bo para eles. Espero un Arenteiro que veña a competir, que non vai por as cousas fáciles. Nós temos que ser capaces de, sabendo a situación deles, nós temos que pensar no noso, como dixen antes, saber dos partidos que vimos de facer na casa e que temos gañas de acabar na casa con unha boa imaxe. Precisamente, Kevin, nesta etapa con Alex Ortiz levades 3 victorias a domicilio, pero ninguna no Baixo Carro. Que vos queda para poder gañar na casa? Creo que quizá en algúns partidos non mostramos esa, como dicilo, esa garra, esa enerxía que quizá, por exemplo, outro día en Vigo sí que se viu, non? Noutros partidos é certo que tampouco
estivemos moi acertados de cara a porta ou de xerar máis ocasións. Creo que temos que facer un partido... Gustaríame que fixéramos un partido completo, un partido destes que co equipo de principio a fin amosase a un nivel moi bo e que é iso, sobre todo de cara para nós e de cara a xente de acabar iso a tempada da mellor maneira posible. Bueno, mirades algo as opcións que tedes na Copa, aínda que tedes que estar pendentes de outros partidos, o de Unionistas, Antequera, Hércules, ou esperades ao final, non saber o vosso resultado e logo mirar? Somos conscientes de que non depende de nós únicamente, entón o que está na nosa man é conseguir os 3 puntos e logo pois esperar que os resultados se den. Mirar máis alá diso, pois para min sería un erro. Sabemos que hai esa opción, pois imos intentar aferrarnos a ela para conseguila. Fernando, Kevin, que lle dirías a afición de cara a este último partido de Liga, partido de despedida? Bueno, un pouco pola liña que veño falando, que dentro do vestuario somos conscientes de que non hemos quizá amosado a mellor imaxe nos últimos partidos na casa e que o que nos gustaría sería que a xente viñera ao Anxo Carro e nós pois poder devolverlle iso con un bo partido, con unha victoria e despedir iso a tempada cun bo sabor de boca e creo que da mellor maneira posible agora mesmo.